un país ocupado como noso, só que neste caso por 4 estados, por Irán, por Irak, por Siria, por Turquía, un país con máis de 40 millóns de habitantes, tamén con unha larga historia de opresión. A liberdade que nos dá poder escoller o rival, pois permítenos que podamos facer cousas como estas e darlle voz tamén a outros povos que son e que están oprimidos como nós. Y apoyamos a los gallegos y Galicia sirve. Y que sea bueno. No 2010 tiven a inmensa sorte de ser convidado ao Kurdistán, a Ahmed, a capital no estado turco, e coñecer que o que separa Galiza de Kurdistán son bastante menos de 5.000 kilómetros, non? Hai unha coincidencia cultural, unha coincidencia política, unha coincidencia emocional entre estes dous países, entre as dúas nacións, que hoxe, bueno, pois encima do campo de fútbol, pois estáse vendo que sintonizan como povos irmãos, non? Por una parte soy kurdo, por otra parte soy gallego, ya me considero gallego. E digo a todo el mundo que eu son galego nacido en Kurdistán. Estamos falando de que nun primeiro momento intentamos contactar pois con xogadores kurdos que estaban no Kurdistán, pero evidentemente nas zonas ocupadas, tuvemos problemas para conseguir os visados, é dicir, por exemplo, a Embaixada de Irak non cedeu, non deu ningunha visa pois aos xogadores que están agora mesmo pois no Kurdistán, pois na zona iraquí. O mesmo pasou en Turquía. Intentámoslo pois a través da Embaixada francesa, pero tampouco conseguimos. Entón o resultado é que tuvemos que conseguir xogadores kurdos, pero que agora mesmo están pois en Europa. E de feito, parte da selección kurda pois son xogadores vidos dende Alemania, vidos dende Francia, vidos dende Dinamarca, e todos eles pois facendo moitas horas de autocarro pois para poder estar aquí. De feito, a delegación kurda, estamos falando de 35 persoas, 17 xogadores, pero 35 persoas, e todas vidas dende países europeos. Hai que decir que veño cos seareiros porque merecen que o povo galego este con eles, porque son os únicos que están a loitar por as nosas seleccións. Eu estou aquí porque Galicia ten dereito a unha selección que nos represente a galegos e a galegas. Nós creo que temos, igual que temos cultura, temos lingua, temos que ter unha selección. Tiñámoslo xa conseguido co anterior goberno, e chegou este e din que non, as eleccións é algo que non sei, non dan explicación de por qué, porque non sei que dano podemos facer por vestir a nosa camisola. Un ano máis, seareiros galegos toma a iniciativa de organizar esta necesaria xornada de reivindicación da oficialidade das nosas seleccións deportivas. Tamén ten demostrado a firme bondade de contribuir a visibilizar e dignificar o deporte feminino. Poucas e poucos saberán que no pasado mes de setembro as mulleres da Traíña das Rías Baixas gañábamos a bandeira da Concha por 5ª vez consecutiva. Nas traíñas, no rugby, no ciclismo, no fútbol, no boxeo, as mulleres tamén existimos. E pode parecer absurdo ter que lembrar continuamente a existencia dunha realidade evidente. Mais, lamentablemente, continúa sendo necesario. Nunha sociedade que ten designada aos homes como protagonistas, non é de extrañar que no eido deportivo aconteza o mesmo. Falar de deporte femenino é falar de deporte invisible. Mentre os medios de comunicación non nos dan visibilidade, non temos referentes, é imposible acadar autoestima, recoñecemento social e, sobre todo, máis importante, que é a necesaria exposibilización. En fútbol femenino pode dicirse que hai unha xogadora que non lle permitiu o seu club ir, que é o Friol. Eu a mensaxe que lle mandaría ao Friol é que non estamos a facer por xogar aquí un partido, que che van quitar a subvención por deixar unha xogadora vir. Eu sinto moito, Geluco, pero xa cho dixen, e repito, decepcionasme moito, porque
aquí estamos para pasalo ben e para reivindicar a nosa selección. O que das a entender non deixando vir a xogadora é que non che interesa a nosa selección. Estamos tentando a prol do fútbol gaélico, que nos parece un desporto que podemos potenciar, que temos oportunidade de xogar internacionalmente. De feito, outra das cousas que fixemos este ano foi o primeiro xogo internacional dunha selección de fútbol gaélico galega contra a Bretaña, e foi de feito o primeiro xogo entre seleccións que non fosen irlandesas, que non fose irlandesa, internacional. Non temos máis que agradecer simplemente dar os parabéns a todas esas persoas que traballan, que non teñen preocupación ninguna se pertencen a unha organización, a outra, que simplemente saben que o traballo das persoas unidas poden conseguir cousas como estas, e seguramente máis importante. Obrigado a todas elas. Viaxe ao Kurdistán para apañar estrelas é un libro autoeditado e que penso que pode aportar á literatura de viaxes do noso país, de Galiza, unha nota de curiosidade, non? De como nós, que somos un país de migrantes e de exilados, tamén, alén diso, podemos ser un país de aventureiros, de aventureiras, e viaxeiros e viaxeiras. E o Kurdistán, a pesar deses 5.000 kilómetros, está aí ao lado, moito máis perto do que pensamos, non?